O conselleiro de Educación, Ciencia e Universidades FP, Román Rodríguez, e alcalde de Pereiro de Aguiar, Luís Menor, anunciaron hoxe a licitación da redacción do proxecto para construir o que será o primeiro instituto público deste concello ourensán, que suporá un investimento de máis de 9 millóns de euros. A previsión inicial é que o centro, que terá capacidade para 320 alumnos, abra as súas portas para o curso 26-27. Hoxe se publica o pliego para licitar o proxecto arquitectónico. Fixemos un estudio previo, un estudio funcionado, un estudio de demanda, e hoxe presentamos o que é o pliego, vaise publicar o pliego, por o cual as empresas consultoras arquitectónicas se van a presentar para diseñar en esta parcela, que a verdade ten moitos árboles e é ben fermosa, pero bueno, vamos facer un instituto nesta parcela, pois poidan presentar as súas propostas. Esta nova obra de construcción enmarcarase no Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica para os vindeiros 3 anos, que conta cun orzamento de máis de 200 millóns de euros. A redacción do proxecto licítase hoxe mesmo, coa previsión de poder licitar a obra unha vez entregado e supervisado o proxecto arredor do mes de xullo de 2025. Deste xeito, poderíanse iniciar os traballos de construción no último trimestre do 25. Temos unha escola infantil, onde ahora mesmo están matriculados prato de 60 nenos. Somos un concello moi rara avis, xa casi en Galicia, pero dende logo na provincia de Ourense absolutamente atípico, non? Entonces quedaba o gran paso que era pechar o ciclo da enseñanza e decir, e é unha frase que é moi rimbombante, pero que con esta realidade vamos a facer posible: da cuna de 0 anos á universidade se vai a poder facer todo no concello de Pereiro. Desde a guardería, que está funcionando desde hai moitos anos e funciona moi ben, pasando por a primaria e agora ca secundaria e co bacharelato. Por lo tanto, pechamos o círculo. A construción do primeiro instituto do Pereiro de Aguiar súmase o compromiso xa adquirido o decembro pasado para ampliar o colexio CEI plurilingüe Benchosei, neste mesmo municipio, co obxectivo de dar cabida á matrícula crecente en educación infantil e primaria.